Estamos en plena campaña e hoxe temos un convidado que é o candidato de Vox á alcaldía de Carballo e tamén, pois, por certo, un vello coñecido. Manolo Gómez Eiroa, moi boas. Hola, buenas. Manolo, gustaríame comenzando, ti és candidato en Carballo, pedindoche unha valoración deste último mandato, deste último mandato de goberno de Betsy Ferrero en Carballo, como viches? Bueno, eu creo que foi un mandato moi desacertado, non foi nada afortunado. Non foi nada afortunado, moito nas parroquias tampouco foi, pero no que é no casco urbano, o que é cos carriles bicis, eu que fixeron unha forma de falla, copia e pega, porque, bueno, estamos sacando os aparcamentos, estamos arruinando baixo, estamos arruinando o comercio, e parece que non nos damos por entarados, e eso non quero dicir que teñan conta das calles peatonais, pero calles peatonais podría haber un par delas, ou dúas, ou tres, pero é que fagamos todo o pueblo peatonal, é un desastre para o pueblo. Por lo tanto, entendo que o teu balance é bastante negativo. Sí, o meu balance é bastante negativo, tanto con eso como con outras cousas, bueno, pero no que se refiere así a eso, despois hai moitos máis cousas que se van aportando, se Dios quer, pero bueno, esa é unha delas. E a ti, que motivos te impulsaron a aceptar encabezar a candidatura de Vox en Carballo? Unha pregunta curiosa, a min que me mandou isto chamas a dereita, non? A min que me mandou pa a dereita foi a esquerda. Porque se a esquerda non quere que teñamos animales, que nos nacemos no pueblo, porque Carballo, ao fin e ao cabo, é un pueblo por habitantes, pero semellase moito a unha aldea grande, porque casi todo o mundo ten casa, todo o mundo ten animales, a vida. É que nos arrastran desta maneira a querernos cos animales, que non podes ter animales, que teñas que fazer un cursillo, que se tes un can porque non sei que se temos gatos porque tamén é o mismo, se as plantas, eu creo que estamos deteriorando todo o que nos deixaron os nosos pais, a nosa forma de vida e a nosa cultura. Entón, se nos están deteriorando toda a forma de vida, pois alguén terá que un pouquiño defenda. E nós o que queremos é defenderla desde as institucións, xa que na calle non nos van moito caso, mas desde a institución facemos algo para que esta vida cambie un pouco e sea mellor para todos. Manolo, cal é o vosso objetivo electoral? Bueno, o objetivo electoral é sempre sair a ganar, porque se saímos perdendo, pois xa non é un bo objetivo. De todas formas, eu penso que imos sacar unha boa representación, e penso que a veces podemos facer parte do goberno, non solamente ir á política solamente para entretenerse, pois tampouco sería moi tal. Ainda que de todas formas, tamén sería importante facer unha oposición un pouco severa, un pouco unha oposición, xa digo, na forma que nós levamos de pensar, na forma que eu escoito cando falo cos veciños, que polo negocio que teña, pola forma de vida que teño, falo con un montón de xente, é saber que temos que gobernar un pouco para todos, non solamente para unha parte da sociedade. Por tanto, tes boas sensacións? Sí, nós neste momento, bueno, o que pasa é que eso depois habrá que esperar ao final. Ao final sempre a decir a xente, sempre a decir o que nos quere ou o que non nos quere, ou se non quere que esteamos aí. Pero, de todas formas, a nosa previsión, a nosa sensación neste momento son boas. Teremos unha campaña posiblemente un pouquiño moi apertada, moi xusta económicamente, porque somos un partido que acabamos de chegar, pero ímolo facer con ilusión. Se o pobo de Carballo che elise como alcalde, cales serían as primeiras medidas que adoptarías? Algúnas medidas que ti consideras que serían urxentes? A medida máis urxente que sería que en Carballo, de momento, que se pararan de facer carriles bicis e que se pararan de facer máis atascos coa circulación que temos, o que se referente ao pueblo. Porque temos, como digo eu, que antes había unha carretera sola e os coches circulaban, agora temos 4 calles que nos dan salida de Coruña a Finisterre e cada vez temos máis atasco. Pero cada vez temos máis atasco, cada vez estamos facendo máis obras e cada vez estamos producindo máis atasco no pueblo. Eu penso que iso que é malo para o pueblo, é malo para o pueblo porque é malo para o comercio, malo para a hostelería, é malo para a dinámica do pueblo. Entón estamos encerrando o pueblo solamente para facer un pueblo dormitorio que ao final está baixando en valor porque hai menos pisos alquilados, menos baixos alquilados, entón está caindo a economía brutalmente. Contame algunha medida máis que levaredes no programa, que debades no programa. Algunha medida que levamos unha medida? Bueno, nós temos tamén outra medida importante que queremos facer, facer un edificio, facer un multiusos que sirva para todo, que sirva para facer feiras de muestras, que sirva para facer conciertos, que sirva para ser un edificio modelo que sea funcionando prácticamente todo o ano. Un edificio que sea sostenible e que sea funcionable para que non haxa que desplazarse a outras cidades a ver calquer concierto, que se aquí tiñamos feira vera en Carballo, que parece que non nos acordamos, pero desapareciunos con este gobierno.
Aquí facías a beira do pan, desapareciu con este gobierno. Quero dicir, están nos desaparecendo cousas, parece que non nos sentaramos. Entonces, se temos un edificio que sea coberto, que sea unha gran nave, que sea multiusos, e que estea no pueblo, non que estea no polígono. A mí no polígono non me vale, porque se está no polígono non daría vida ao pueblo. Ese sería un edificio de mecanismo para que mover ao turismo, para que mover ao comercio e para que mover ao pueblo. Ese será o proxecto grande que nos levamos en mente, que se chegamos a estar no gobierno, pois apoiar para que os construya un edificio desas condicións. Na túa intervención, na presentación como alcalde de Candidatos Bergantiños, ti tamén aludías a necesidade de axudar e apoiar as familias. Bueno, eso témolo sempre, quero dicir, a ver, vos eu creo que é un partido que aí, cando falo un pouquiño sempre de vos, de que é un partido a nivel nacional que non distingue de sexo, que non distingue de feminismo, que non distingue de machismo, que é un partido que axuda a todos, non? Entón, estando a todo na mesma igualdade, queremos axudar as familias. Para as familias queremos axudala, unha partida de cartos, para min xa teño clara onde hai que sacala, a partida de cartos hai que sacala dos folletos e das invencións que nos están enfrentando a todos, como cando estamos no feminismo, cando estamos facendo campaña rosa, campaña amarilla. Eu penso que eses cartos, mas está sabido, que en España en ningún sitio están servindo para nada, en ninguna comunidade, nin en ningún ayuntamiento, porque siga habendo as mesmas cousas. Eso creo que hai que tratarlo da xusticia ou da psicología ou de algo, pero que non se pode tratar de facer subvencións a carteles según a mí me conveña e según eu teña a miña ideología. Non, os carteles teñen que ser para todo o mundo e as inversións para todo o mundo. Entón, nós todo eso que sale desa inversión, pois agarrar e metelo nas nais que vayan ter fillos progresivamente cada ano. Eso xa sería a primeira inversión que se facería directamente para elas. E depois axudar nos plans dos colegios, nestes plans que temos de familia, que en Carballo xa o hai, pero hai que melloralo porque solamente está para un horario determinado, para unha xente determinada que solamente traballan hasta as 2 da tarde. E recordando tamén que os concellos litrófonos con Carballo, tanto os concellos que temos a un lado como outro, para non nombrar a ningún, teñen as mesmas actividades máis baratas que ten o Concello de Carballo, que as ten subvencionadas. Os outros sin subvención teñen mellores precios que o Concello de Carballo, porque hai xente de aquí que van aos concellos do lado levar nenos, porque hai outras actividades que sin estar subvencionadas son máis baratas que en Carballo. Entón, eso pois hai que revisalo, hai que mirar de que funciona de outra forma. Vexo que estades cheos de propostas, non? Home, facemos o que podemos, nós escoitamos, por agora escoitamos a todo o mundo, entón vamos collendo as propostas, as que máis importantes que nos van indecindo a xente é que nos fai as propostas, non inventamos ninguna proposta para sair nun folleto, nin para sair nun cartel. Nosas propostas son as que día a día valoramos, vamos escoitando, que a xente ve unhas necesidades, que a xuventude ve unhas necesidades, que o maior ve outra necesidade, entón as nosas propostas son as que nos din os veciños, non son as propostas que non levemos por ideología ninguna. Acabamos pois de comenzar esta campaña electoral e gustaríame rematar deixándoche este espacio para que digas algo aos carballeses ou as carballeses que van ver este vídeo. Bueno, que os carballeses, referíndome a todo o Concello, que aquí a veces interpretamos regularmente Carballo ou carballeses, pero que todo o Concello que nos den un voto de confianza, que todo o Concello nos imos moito por liberar as vendas necesidades de cada tema en cada sitio, imos falar dos animales, do problema que temos, imos falar do pueblo, imos estar escoitando e imos estar facendo un traballo, creo que máis ou menos digno, porque nós imos nos presentar coa energía que nos den os veciños, imos nos presentar para que a xente teña unha vida mellor en Carballo e para sacar a Carballo de algún atasco que está tendo que non é lógico na administración tamén. Entonces, con eso pedimos que voten a vos, que nos den a súa confianza, que levamos unha candidatura con ganas de traballar, con ganas de crecer en este Concello. Manolo Gómez Eiroa, moitas gracias e moita sorte. Moitas gracias a vos.